Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñate. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo, como sempre moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Estamos ben. Ganas de comezar? Home. Non. Pero de verdad? Non. Non, bueno, por menos honestidade. Veña, e vos na casa, imos alá. Pois mitos de adestramento hai moitos, como pode ser que canto máis adestres, máis vas mellorar. Iso é igual que se metes un polo no forno para que se faga antes o poso a 500 grados. Home, non. Suar adelgaza, cal é completamente mentira, pois non cogelleríamos todos, estaríamos nunha sauna e quedaríamos así. Que si os pequechos traballan a forza van quedar baixiños. Para adelgazar, facer cardio. Tamén é mentira, o sea, o que hai que facer é unha combinación entre exercicios de forza, moverse cada día. Está demostrado que os exercicios de forza veñen ben feitos e ben realizados a calquera idade. Polo tanto, desgraciadamente, existen moitos mitos no adestramento, os cales temos que ir quitando pouquinho a pouco. Comezamos aí indo cara aos lados, movimentos suaves. Aí, momentos curtos, arriba abaixo. Eso é. Imos cos sombreiros cara adiante. Bueno, Anxo, contanos aí algo, veña. Bueno, pois outro día, levanteime a mañá, almorcei. Que queres que che conte? Que tal? E almorzaches Que antes tal de che vai a facer? vida, veña? Cambiamos de sentido. Din que vou almorzar e despois ir entrenar. Non sei se iso é un mito ou é verdade. Pois eu fago ao revés, ves? Sí. Sí, eu primeiro entreno e despois almorzo. Eu tamén intento facelo en ayunas, pero dependendo da exixencia do entrenamento, Bueno, eso tamén. Ir a algo moi intenso en xaxún non se pode. Eu sempre, o sea, levántome o café sempre. E despois adestrar. Pero E despois entonces xa gústame almorzar despois de adestrar. Entonces xa non é en Cambiamos. ayunas se tomas café. Xa, bueno. Si non rompes a xumes. Refíreme, Se con leite, sí. refíreme a algo sólido, sabes? Eu café con leite que ven sendo máis agua que leite. Veis, eu non. Eu É que almorzar eu despois bebo de entrenar. auga, moita auga, e anda máis erguerme. Xuntamos pernas. Digo eu, queixo fresco, Sí. batido e non sei Oi, mira como que xa... Plátano, Te dixemos un día, falamos Sí, de que almorzamos. que despois frutos secos, arándanos e proteína de sabores. Plátano despois de entrenar, din que é bo tamén. Plátano Ah, pois despois de é un entrenar. mito Cambiamos. Sí. Sí, din que non que sí, pero que tampouco é unha barbaridade. Crema de cacahueses. A Pode mí, ves, tomar. a mí a crema de Eso cacahuete non me gusta. quédame no paladar. Oh, seguir. está Ai, non me riquísima. gusta Non me gusta nada, nada. A mí encántame. nada. Vou demasiado doce. Adoro. De dentro. A mí non me vai. Non se vai Pa min tampouco. toda. No. Que non diría, Estriña, que ti... No, pero fáxeme moi... Comes de todo, Sí, Cambiamos de pé. pero non me gusta, fáxeme moi dulzona, pégase no padar, bajé. Porque aquí onde vedes a estrella, hacia dentro, temos aquí un picoteo cada día e... Ah, é que- non lle quita má nada, van seguir, pim, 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 bra. Isto como no buffet libre, tú... Buffet fas libre. Comidas raras que na casa non faz, e acabouse. Moi ben, para hoxe temos unha sesión que vamos a traballar cun pau, vale? Cunha pica, se non tedes na casa unha pica, cun pau da vasoira, chéganos, vale? Así que, pau da vasoira, esteira e comezamos. Eu son de boa boca e probei un día crema de cacahuete e xa quedou probada, porque pegóse mo padar e non sabía se meter o dedo que te salira disparada ou boi. Eu super a favor da crema de cacahuete. Houve un tempo no que todos os meus almorzos incluían crema de cacahuete, mel e arandos. Todos os días. Collemos o pau, colocamos atrás aquí no trapecio, o que imos a facer é xiros cara a un lado e cara a outro. Si nos costa moito así, se nos costa moito apoiar o pau no trapecio, o que facemos é diante e xiramos a un lado e a outro, vale? Eso que vai facer estrella. Si, eu vou facelo por diante. Ben, colocamos aquí, posición cómoda, e imos xirando cara a dereita, soltando aire, eso é. Vamos gañando aí mobilidade. Eso é. E logo banda sonora incorporada que o xonllo dereito vaime. Tas. Sí, estou nos escoitando, Tas escoitas Sí. tamén. Mira, aí vai. Eso é.
Últimos segundos. E paramos no centro. E agora o que imos a facer é levamos os brazos e imos aí. Baixo o brazo a medida que vamos levantando a perna, vale? Flexionando o xeonllo cara arriba. Eso é. Cada vez que levantamos a perna, embigo cara adentro. E subimos ben os braciños e baixamos esta altura do ombreiro. Imos tamén aquí uns 30 segundiños. Moi ben. E agora o que imos a facer é volvemos a colocar aquí atrás o pau. Estrella, ti valo facer aquí arriba, de acordo? Colocamos aquí o pau e imos aí cas pernas estiradas cara adiante. Aí. Dando pequenos saltiños. Imos activando aí o corpiño, elevando a temperatura do corpo, porque nada, imos a empezar ca parte principal. Imos a facer unha sesión moi chula. Ánimo. Pero sen pau, non? Eso é? No, con pau. Sí, pero sen darlle paus a ninguén, Imos a refiro. traballar con pau todo o día. Últimos segundos. Vale. Eu penso que antes facíase máis caso aos mitos porque había menos información, a xente non dispoñía de internet. Iso tamén é un problema, porque non todo o que ves é real, nin é certo. Por iso sempre hai que ir a cabo de xente que sabe do asunto para que che dé unha orientación. Pero que lle aconsello a xente na casa é que vayan probando cal é a súa fórmula secreta, porque fórmulas secretas para todos non hai. Moi ben, imos a pasar xa a parte principal e o primeiro exercicio van a ser os jumping jacks. Imos nos axudar do pau, o que ven sendo é abrir pernas e subir brazos e volvo, vale? Imos a facer isto unhas 30 veces, de acordo? Entón, collemos aire e veña, a chimpar aí. Eso é, movimento ben dos brazos. Que van 20. Vale, moi ben. Relaxamos, xa está. Como está a temperatura? Ben, Se non fai frío, verdad? Ala vai frío todo. Empezamos quecendo rapidísimo con todos os exercicios que nos alteran o pulso e a temperatura, porque, madre mía, Isto está collendo unha cor, unha calor e todo unha forma que xa non sei que facemos. é que empezamos con moito ánimo, jumping jacks, o jumping jaws, eu adapteime e xa miraba pois máis e xa me cansaba tanto saltar, para que empezáramos de novo. Ben, ahora imos a traballar de novo co pau aquí. Estrella, ti neste caso aquí, de acordo? E o que imos a facer é zancada hacia atrás. Entón, imos ir alternando unha perna e outra. Collemos aí nesta posición e levo cara atrás. O xeonllo, vale? Flexionando a perna, levo o xeonllo cara atrás. E imos cambiando unha e outra, vale? Imos a comezar ca perna dereita, imos facer 10 e 10. Mira, collemos aire, imos cara abaixo e ao soltar, soltamos ao subir. E cambiamos. Miramos que o xeonllo de diante non sobrepase a punta do pé. E o de atrás, flexionámoslo ben, levámoslo hacia o chan. Apretamos glúteo, embigo e subimos. 5. Moi ben. Eso. Que se nos costa moito así tamén, podemos colocar o pau diante e axudámonos para levantarnos, vale? Cantas van? 10. Vale, moi ben. Relaxamos. Ben, hoxe así hai que ir adestrando pouco a pouco, non podemos meter moito ritmo de repente. Entón, a zancada estuvo ben así, con ese peso. E preparámonos para a seguinte ronda, vale? Imos a facer outras 10 con cada perna. Entón, imos a comezar ca dereita. Que pasa, Noemi? non me gustan as repeticións. Vamos alá. Veña, colocamos en posición. E imos cara abaixo. E soltamos cara arriba.
Eso é. Embigo cara adentro. Exercicio moi completo, estamos a traballar todo o corpiño, sobre todo o tren inferior. Cantas van? 6. Esta é sexta. Segura? Segurísima. Non sei, parece que me di mentiras por aquí, eh? Estamos ca octava. E a última. Vale, moi ben. Que xa me sobraba. A segunda ronda da zancada xa me sobraba, a verdade. Que, bueno, despois falo e nin tan mal, pero... Jesús, sobrábame. E agora imos a facer un dos exercicios que máis lle gusta a Noemi, que é de equilibrio. Ben, o exercicio é o seguinte, xa o fixemos en outras ocasións, o que vamos a facer é subo brazos, flexiono perna e elevo, e von flexionando a perna que está de apoio, von levando o corpo cara adiante, manteño a perna arriba, estirada, e aguanto aquí, co corpo en liña, vale? Fíxome nun punto en concreto e aguantamos aí uns 30 segundiños. Estamos? Veña, imos empezar, vale? O que imos a facer, imos a empezar mantendo no chan a perna esquerda. Entón, subimos os brazos, ánimo, subimos. Imos subindo pernas, ímonos concentrando, vale? Manteño a perna arriba e agora ven a parte complicada. Vou flexionando cara adiante, estirando a perna que está elevada e aí, manteño nun punto concreto e facendo as respiracións. A perna de atrás estirada, elevamos todo o que podamos, intentamos estar aí en paralelo co chan, co corpo. A perna que está de apoio semiflexionada. Últimos segundiños. 3, 2, 1. Vale, volvemos á posición de inicio, vale? É difícil, ainda poñendo así a perna. Pois sí, eu entendo que son o branco fácil porque ao final, pois, é certo que non son a que máis equilibrio ten, pero, para sorpresa de todos, aguantei todo o exercicio e ben feito, penso. Mesmo exercicio, subimos os brazos para arriba, flexionamos perna, elevamos, collemos aire, solto, perna de apoio semiflexionada, a de atrás elevada, estirada, estendo os brazos á altura dos ombreiros, intento dibuixar unha liña reta, aí, mantendo aí a posición, facendo a respiración. ...30 segundiños, aguantamos aquí. Últimos. Tres, 2, 1, vale, moi ben, recollemos. Noemi, Silvia, o Anxiño e o profe Edi fixerono moi ben. Eu, dentro das miñas posibilidades, tampouco me queixo. Nada, xa somos un equipo profesional. Ao final non queremos nadie. Ahora, imos a traballar na esteira, así que collemos a esteira, estirámola. Imos a colocar o pau nesta posición. E o que imos a facer é o exercicio da táboa tocando o pau, vale? Ímolo a tocar 10 veces con cada man. Entón, se temos problemas nos pulsos, podemos facer o exercicio cos antebrazos e tocamos, vale? E se non, cos brazos completamente estirados. Colocamos os brazos debaixo dos ombreiros, estiramos o corpo, as perniñas, mantendo esa posición, vixamos que se cu non apunte cara arriba, nin a pelve cara ao chan, para non dañar zona lumbar. Reparto ben o peso do corpo e comezamos a ir tocando. Cinco con cada man, van. E última. Moi ben, xonllo o chan e recollo atrás.
Para min as repeticións foron suficientísimas. Eu sei que a Silvia lle gusta moito e que la estaría todo o día, pero eu así estaba ben. Veña, colocámonos e repetimos o exercicio. Imos alá. Vixiamos que o cuño non este apuntando cara arriba, nin a pelve cara ao chan. Liña recta ese corpo. Cantas van? Cantos toques van? 8. 8 non creo. Van 8. Sí. Vale. Eu xa levo máis de 10. Vale. Pois veña, recollemos. Pois pasaronme rápido, Ai, a mí E tamén. relaxamos atrás. Mira, eu non estaba aquí tocando o pau, xa nin contei, nin fixen, eu iba ta. Así que recoñezo que non estaba a contar. Moi ben. Ben, ahora, imos a cambiar de posición. Imos a colocar boca arriba. E o que imos a facer é traballar a zona abdominal, facer o exercicio de sit-ups. O que imos a levar é os brazos cara atrás, estendendo os braciños cara atrás, colocamos o pau, as plantas dos pés xuntas e o que fago é flexionar o tronco cara adiante, vale? Que nos costa moito así? Probamos deste xeito, vale? Flexiono e subo, vale? Que nos costa moito así? Pois levando os brazos cara adiante e levo hasta onde chegue. De acordo, Estrella? Sí, de Veña, acordo. nós imos a intentalo cas plantas dos pés xuntas, estirando os brazos hacia atrás, collemos aire e exhalo, pon cara arriba e levo. vou. Eso é. Volvemos apoiando vértebra a vértebra, brazos cara atrás e subimos. Imos a facer isto 10 veces. Eso é, chegamos arriba, estiramos bien os braciños cara arriba. Eso é. Moi ben. Eso, Estriña, moi ben. Van 6. Cada vez que levo, envío cara adentro, van 8. 9. E última. E 10. Moi ben, relaxamos uns segundiños. Imos a repetir este exercicio de novo. Por qué? Xa me parece a mí. Jo, pois a min este gústame. A mí tamén. É porque non soa creíble. Non me Ben, gusta. volvemos cara atrás. Xuntamos aí de novo as plantas dos pés. Collemos aire e soltamos cara adiante. Eso é. Vou apoiando vértebra a vértebra cara atrás. E solto cada vez que vou cara adiante. Van 3. 4. Eso é 5. 6. Ánimo, veña que estamos a acabar, 7. 8. 9, veña que estamos a traballar ben esas abdominais. E última. E 10. Moi ben, vamos a relaxar uns segundiños. Deixamos o poño ao lado. E agora xa pasamos os estiramentos. Non vos esperabades eso, Estiramos aí brazos e pernas. Moi ben traballados, sí señor. Aguantamos aí. Relaxo. Despaciño imos cara arriba. Imos a estirar esos braciños aí arriba, imos a coller aire, imos a soltar o doblar dentro da cintura. Deixamos caer o peso do corpo, xunto máis, cara a un lado. Recordade, vos na casa estirar todo o tempo necesario. Aquí temos uns pequenos segundiños para estirar, cambiamos cara ao outro lado. Aguanto aí. Volvemos cara ao centro, flexionamos un pouquiño, as pernas subimos para arriba, tiramos do ombreiro cara a nós. Cambiamos de brazo.
Moi ben, e damos por finalizada unha clase máis aquí en Pulso Activo. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, xa que o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, sí señor, así me gusta.